Dende o colectivo de pensionistas e xubiladas da CIGA queremos agradecer a vosa participación nesta nova mobilización en defensa dun dereito irrenunciável. Unhas pensións dignas. No ano 2013, o PP eliminou a lei que establecía o IPC para o cálculo do incremento das pensións, promovendo un duro recorte que en algúns casos pode reducir ata nun 20% as futuras pensións. Hai que anticipar sí ou sí a idade de xubilación como mínimo, como estaba, aos 65 anos de idade, e igualar a pensión mínima ao salario mínimo interprofesional. Só desta maneira poderemos poñer fin ao constante saqueo que padecen as pensións públicas. Entendendo esta batalla dentro dunha guerra xeral por unha mellora das condicións laborais e polo aumento dos salarios fronte á ultra precarización e á brutal explotación que padecemos. Estamos asistindo unha vez máis a unha campaña que ten un posto punto de mira nas pensións públicas, na idea de seguir recortándoas, de seguir empobrecéndoas, de seguir prolongando os anos para o cálculo das mesmas e seguir afondando nunha realidade na que en Galiza temos as pensións máis baixas do Estado. A idea da privatización e do desmantelamento do sistema de pensións parece unha carreira imparável, que desde a CIGA temos moi claro que temos que responder desa mobilización, de aí que estexamos convocando concentracións e manifestacións que pretenden ter tamén no próximo 10 de marzo unha nova demostración de reivindicación de que na Galiza queremos emprego, salarios e pensións dignas. Xa estamos fartos de todo este discurso apologético, catastrofista, de que as pensións non se poden soster. Ningún paso atrás fronte ás súas amenazas, máis loita obreira, máis movilización, máis conflito, ou eles ou nós.